Ola, bo día a todos. 9 de abril. Instrumento número 26. Instrumento número 26 é un instrumento moi antigo, moi usado por todo o mundo, por toda España, por todos os folclores, pero que representa, digamos, a folclore español, dito así, en xeral, dun xeito moi claro. E este instrumento, que é un instrumento de percusión que xa usaban os fenicios e os egipcios, pois é este que teño aquí. Castañolas, galego. Pois estas castañolas, que representan moi ben pois, o flamenco, a escola bolera, pois son un instrumento que é moi curioso, porque eu no ano 90 en Madrid, pois, algunha claseciña nos deron, simplemente de coñecemento. E, por exemplo, non sei se sabedes que son distintas. Unha zona aguda e outra zona máis grave, non? Vale, ten aí unha marca, aguda suele ter unha marca aquí neste lugar para que a distingamos, en que, bueno, os sons se distinguen facilmente. E ben, parece ser que a colocación así de flamenco pois é esta, pero, bueno, en distintos sitios se tocan outro tipo de castañolas, con outras formas e demais, esta é a típica. As castañolas se pode facer ricas madeiras, ébano, nanadillo. Estas é un rezaquí pon que é pau santo da India, de acordo? E, bueno, pois se tocan así usando os dedos, usando a man, combinando os sonidos agudo e grave das castañolas e combinando. Pero, bueno, o que se vai a tocar, pois, fai maravillas. Sabedes que cada danza se asocia a moitos bailes e é un instrumento realmente importante na música folclórica e en algunha en particular, pois, moitísimo, como sabedes, na música andaluza, por exemplo, non? E eu vos recomendo que escoitedes algo, por exemplo, Las bodas de Luis Alonso, por exemplo, que é unha peza moi coñecida con castañolas, interpretada, pois, ou por Margarita Guerra, que é unha profesora de Pontevedra que fai moi ben e que está gravada a disposición de todos en YouTube. E tamén hai a nivel xa máis global, pois, por exemplo, Lucero Tena. Lucero Tena é unha especialista na música das castañolas e hai grabacións magníficas, maravillosas deste instrumento con Lucero Tena. A Lucero Tena non a coñezo, pero vos vou a decir algo, unha anécdota moi curiosa, que é que no ano 68 meu pai levou no seu taxi na súa visita a Vigo e pediulle para seu fillo de 3 anos, que era eu nese momento, que lle dedicara un autógrafo. E aquí tedes esta curiosa relación que eu teño con a extraordinaria artista Lucero Tena, que hasta o mestre Rodrigo lle dedicou pezas. Pois nada, con esta son de castañolas vos deixo este instrumento número 26, que teñades un día bo e seguimos en casa.